Movilización xeral contra a perda salarial. Movilización xeral contra a perda. O Goberno do Estado decidiu pactar unha actualización salarial nas administracións públicas de costas a unha parte fundamental da representación sindical, excluindo as organizacións maioritarias en Galiza e Euskadi e presentando na Mesa Xeral de Negociación un acordo xa pechado previamente nos despachos e sen debate real. A subida salarial recollida neste acordo non permite recuperar os dereitos recortados nas últimas décadas e continúan afondando na perda de poder adquisitivo que vimos sufrindo desde hai anos. Por iso, apoiamos a demanda presentada para que se respete o dereito á negociación colectiva e se abra un proceso de negociación real no que participen todas as organizacións sindicais con dereito a facelo. Unha negociación que permita mellorar sustancialmente o acordo actual e avanzar na recuperación dos dereitos roubados ao persoal ao servizo das administracións públicas. Reclamamos subas salariais que garantan a recuperación do poder adquisitivo, a implantación dunha cláusula de garantía salarial vinculada ao IPC real e medidas que corrixan a situación de injustiza que afectan a moitas traballadoras e traballadores públicos. Porque se negociación real non hai un acordo xusto. Porque se o persoal público merecemos respeto e porque os dereitos conquístanse loitando, que é o que estamos facendo aquí. Sen negociación non hai solución. Goberno, escoita.